Asuntos destacados de la actualidad compostelana pasaron por el pleno municipal celebrado en el Consejo de Cultura. Perfecto, muchas gracias. En la jornada de ayer, en la cual pues, se rechazó una propuesta del Partido Popular de retirar el radar de Conxo, que por cierto, ayer se conocía que impuso unas 8.400 multas el año pasado, la mitad que en 2023, así y todo, ¿eh? Pero bueno, el gobierno local ha dejado claro que no va a retirar el radar de Conxo, y pues el Partido Popular se quedó solo en el pleno municipal de Santiago pidiendo que se retirase el radar de Conxo. Finalmente pues hubo un cambio de opinión por parte de la alcaldesa Goretti San Martín, que hasta no hace mucho insistía en que los radares tienen un afán recaudatorio, pero ahora, bueno, pues parece como que es menos recaudatorio y se van a mantener los radares, también el de Conxo. Y por supuesto también es noticia la situación que se vive en cuanto a seguridad ciudadana y que preocupa a vecinos de Santiago. En las últimas horas, con el subdelegado del gobierno, con Julio Abralde, se reunían vecinos de Compostela para trasladarle la inquietud con respecto a lo que José Manuel Durán, desde la Asociación de Vecinos Arraigame Don Sánchez, entiende que en la rúa Alfredo Brañas al menos hasta 7 narcopisos estarían operativos, y es que la presión no banco do pobre por parte de la Policía Nacional ha hecho que se desperdigaran estos puntos de trapicheo. Eso sí, fuentes de la policía aseguran que no son tantos los narcopisos y que se sigue trabajando para incrementar la seguridad ciudadana en Compostela. Desde aquí, como siempre, un fuerte abrazo al Cuerpo Nacional de Policía, y también la recomendación también que hacen los vecinos es en todo momento plantear denuncias para que se tenga constancia de cualquier hecho delictivo. Don Roberto Almuiña, presidente da Asociación de Veciños Fonseca do Casco Histórico, moi bons días. Moi bons días, Ramón. Moitísimas gracias por estar unha vez máis connosco aquí en directo en Onda Cero. Bueno, Roberto, que tal foi a reunión das últimas horas co subdelegado do Goberno? Bueno, vamos a ver, primeiro agradecer yo ao subdelegado porque pedímola prácticamente con 2 días de antelación e tuvo a amabilidade de desplazarse a Santiago para reunirse con representantes do Consello de Relacións Veciñais pola parte dos veciños e cos membros de Raigame. Despois o que nós fixemos pois foi un pouco explicarlle a nosa visión do problema tal como está. Fai un ano estábamos co tema de Santa Marta, conseguiuse que a maior presencia de policía ali disuadise o punto de venta de distribución de San Ignacio de Loyola. De alguna maneira, pois como era previsible, pois empezaron a diversificar os puntos de venta. Creo que a labor da policía o perseguir isto, pero a sensación que sacamos nos un pouco onte é primeiro de que as competencias están distribuídas, porque hai outro problema que se planteou na coordinadora das asociacións, que é a presencia do menudeo de drogas arredor dos colexios. E cando isto plantexamos ao señor Abalde, o que nos dixo é que o tema dos colexios é competencia da policía local. Se falamos dos temas que se refiren a sociais ou de sanidade ou tal, iso é competencia da Xunta. Entonces, claro, a nosa demanda é quen coordina todo isto. Claro, que lío de competencias, non? Claro, e ante o lío de competencias, os veciños, pois atopámonos que isto parece un camiño de obstáculos para chegar a algo. Esta mañá falaba eu con Encarnotero e decíame, home, pois mira a ver a Comisión de Seguridade Local que preside a alcaldesa. Bueno, pois tiremos que recurrir a doña Goretti San Martín para que convoque esa comisión, pero claro, esa comisión é de seguridade e aí non sei se están incluídos os temas sociais e de sanidade e de educación. Tamén, claro, hai xente que me di que en tempos houbo aquí uns magníficos programas de prevención do consumo de drogas, porque o que falabas antes ti, dos 7 puntos de drogas son no ensanche, non están todos concentrados en Alfredo Brañas. En todo o ensanche, sí, 7 puntos. En Alfredo Brañas, según teño entendido, son 3,
e despois pois hai en Santiago de Chile e hai algún sitio máis. O sea, en total, eles teñen computados 7 puntos por aportacións que lles teñen feito os veciños dos bloques. Hai 7 bloques de vivendas que se están organizando para tratar de combatir isto. E aí, nesta organización, tamén votamos en falla o apoio das autoridades, porque, como lle explicábamos onte ao señor Abalde, ao final estamos facendo aquí un máster en como tratar este tipo de problemas que non son doados e, sobre todo, que para nós son novedade e que entendemos que pos corpos de policía pois sí que debería de haber un acerto acompañamentos aos veciños e ás asociacións para vehicular estas cousas. Algo que nos dixo onte o señor Abalde é que pois a importancia de denunciar e por eso estamos insistindo en que se denuncien. Pero claro, cando se denuncian o que tamén buscamos é que haxa respostas, e moitas veces, pois claro, as respostas no caso da policía, eles están, eu entendo polo que falamos onte con el, que están moito máis centrados en coller grandes volúmenes de droga. E iso se ve o que ven da Comunidade Económica Europea, que o pasado, me parece que foi no mes de dicembro, o 4 de decembro, sacaron unha nova estrategia para a loita sobre a droga, está sempre enfocada aos grandes tráficos e tamén o podemos entender. Pero claro, o menudeo, o ter na porta do lado do teu piso alguén que vende droga e que ademais está habendo un trasego de xente descoñecida e que non sabes en que condicións suben e baixan, isto é moi complicado de asumir por parte das comunidades e dos veciños. Entón, a xente estáse tratando de organizarse, hai algunhas xestoras de comunidades que están funcionando razonablemente ben, pero xa digo, todas estas cousas que ao final acaban pasando polos xuzgados son sempre moi lentas. Que a demanda pois é perentoria, necesitamos solucións pronto. Xa digo, da reunión co subdelegado, pois, home, salimos de algunha maneira descontentos, porque non houbo unha resposta clara, facede isto outro. Non, as miñas competencias son as da policía e supoño que a Guardia Civil. As outras competencias son da policía local, as outras competencias son da Xunta. Non sei, creemos que deben de tomalo doutra maneira e, sobre todo, estar cerca dos veciños e das súas preocupacións. Así todo, fontes da policía explican que o fenómeno dos puntos de venta no ensanche que están baixo control permanente. Logo, especialmente o que dicías, Roberto, que houve unha especial presencia no Banco do Pobre en San Ignacio de Loyola, todo para indicar que esta presión policial provocou que os vendedores se dispersaran, que foron a outros puntos neste caso, pero bueno, que están sendo vixiados, que hai vixiancia permanente no ensanche. Xa, pero vamos a ver, o sea, non, o problema non se centra solo no ensanche, o sea, porque na Algalia de abaixo me parece que hai un par de vivendas ocupadas, xa houbo efectivamente, tamén nos chegan informacións da Algalia. Claro, sí. En Correos, ali os indixentes hai trapicheo, como me decían a min xente daquela oficina, pois houve algún momento que incluso algún sacou un arma, unha pistola. Están ao lado da Policía Nacional. O sea, a Policía Nacional está tranquila porque os ten controlados. Pois eles estarán tranquilos, pero os veciños non. O espectáculo de Correos é que onte planteamos ao señor subdelegado, don Julio Abalde dixo non sei que, claro, é que iso, e ademais incidimos nunha cousa, é que Correos tamén depende do goberno, e ele é o subdelegado do goberno na provincia da Coruña, ou sea que teóricamente aquí xa non hai dispersión, teóricamente el podería asumir o reto e resolver ese problema de vez. Non, pois parece ser que teñen que ser os señores de Correos. Os señores de Correos a min teñenme pedido personalmente, oye, desde as asociacións facede presión, botádenos unha mao para resolver este problema. Non sei xa a quen recurrir. O sea, se alguén é incapaz de ver
que aquelo é unha anomalía, e se ademais teñen ao lado un local que leva 35 anos baleiro no parking de San Clemente, no que se podría facer un albergue ou un centro de día para indixentes e xente que tal, acondicionalo, pois non sei a onde vamos a ir. Porque, insisto, ese local está construído en solo público. Hai unha concesionaria que é a que o administra, pero leva 35 anos sen sacar ningún rédito deso. E nadie se preocupa de... Ademais é un local que está ao lado da policía, o sea, que debería de servir para que estes señores, porque esta mañá ahora acabo de pasar por ali e había 2 señores sentados nas escaleiras. Non estarían mellor nun local un pouco acondicionado, sentados nunha mesa e falando tranquilamente, aínda que xa tiñan ali o cartón de viño. Esta xente é xente que ten problemas... Ten problemas, claro. Claro, de saúde mental e tal, pero se ti lle das un sitio máis acolledor, estarán en mellores condicións que non tirados na rúa todo o día. E ao mellor non van tanto ao supermercado a mercar o cartón de viño. Entón, eu creo que aí había que os servicios sociais, non sei, xa sei que sempre son poucos e con poucos medios, pero eu creo que hai que ir un pouco máis alá, o que non se pode perpetuar no tempo situacións como esta, ou os que durmen na dársena de La Salle cos colchos ali tirados, ou os que están na dársena de Xoán 23, onde tamén se trapichea con droga. Entonces eu creo que hai que recordar unha cousa clara. En Santiago o único albergue de transeúntes que temos é o dos franciscanos, Sí, Xoán 23. Sí. Xoán 23, sí. Pero a sociedade civil non ten un albergue. E iso eu creo que é para facérnoslo mirar. Pois, Roberto, que a verdade hai moito que facer e aí están as asociacións de veciños, bueno, pois ese contacto directo coas autoridades. Por certo que dende Raigame lembran que o xoves 5 de marzo está prevista unha mesa redonda co responsable da Fundación Galega contra o Narcotráfico. Tamén haberá representantes da Policía Nacional e tamén da UMAT para, bueno, pues entre todos poñer de relieve esa necesidade que poliédrica de esa necesidade de mellora da situación. Bueno, creo que tamén hai que saber que é o que está pasando ca UMAT. A UMAT pasou teóricamente á Xunta de Galicia, pero hai programas que eu creo que van un pouco máis alá. Pareceme ben, eu invito a toda a xente a que acuda a esta reunión do día 5, porque temos que mostrar a unión da xente ante un problema que afecta a unhas comunidades concretas, pero que mañá pode estar en outras. Isto non o debemos de esquecer. E animar eso a que, como sempre, que apoyen as asociacións de veciños, que boa falta nos fai. Sempre liñas abertas en Onda Cero cos veciños de Santiago, coas asociacións de veciños de Santiago. Querido Roberto Almuña, moitísimas gracias por este día de temporal que tamén temos de chuvia, que se acercase en directo ata os estudios de Onda Cero. Sempre liñas abertas cos veciños de Santiago. Querido Roberto, moitísimas gracias e feliz fin de semana. Moitas gracias a ti, moitas gracias a Onda Cero, que sempre estades atentos ao que pasa nos barrios. Moitas gracias. Con todo gusto. A unha noticia, Onda Cero a Radio.